Submarino endureiro. Tío, os tocóns. Tranquilo que veñen ahora os peraltes que agarran. Oh, brap. O mariño desfacendo os peraltes pa a carreira. Nada, nada. Ahora hai aquí un pouco de pedra. Ah, ese peralte é unha mierda. Que malo vou. Vale, ahora hai como dous peraltes aí. É cando hai o salto ese ou un doble así con fosito. Pero tiro, non tiro. Tira, pero non tes problema. Digo, para salir. Digo para saltalo. Non tes problema. Hai unha curva despois aí máis pa diante que está máis aberto, sin pinos. Dereita, da esquerda, tes que salir un pouco máis tal. Uns pedales ou sin A pedales. recepción vese? Sí. Ou non. Non me acordo. Creo que non, pero non ten nada. Eu onte parei, pero digo, bo. Sabes, ahora salir de esquerdas, despois, ahora sabes, dereita, esquerda, esquerda. ¡Wow! ¡Dios! ¿Cómo me pasé, chaval? Me quedamos en la puta. ¡Ah!